Fomos ao Vaticano en Madrid. Non o Vaticano, o Vaticano. Esta é unha igrexa onde adoranse os patiños de goma, que por un lado teñen montado un altar onde dan misa e por outro por detrás unha gran exposición que está todo decorado ata as patas. E ali asistimos a misa co Papa. Santificarás la fiesta. Que aparte de ir a misa, ali podeste casar. Que como sei? Pois porque eu casei ali. Como que casaches? É que sei, a mí descuidasme 5 minutos e xa estou casado cunha familia secreta. Que o trámite foi moi sinxelo, simplemente pois reservei por Instagram. E estiven a piques de non dicirlle nada a novia. Pero as cousas hai que facelas ben. Ata tivemos invitados a boda os nosos testigos, Cristina e Andrés, que cadrou da hostia, porque foi unha da miña parte e un da súa parte. E, como era unha ocasión especial, decidín ir elegante, co meu bañador de patitos, o meu traxe de boda. No había visto tus... Mira los pantalones. Oh, de la hostia el pantalón. Hay que venir apropiado. Sí, esto vestido apropiadísimo. Una foto de los pantalones. Quedouse patidifuso. Ao rito da boda puxeronnos unhas coroas con patos preciosas, a verdad. Entre outras rituais que non quero destriparte, rematamos a celebración cun tartazo na cara, dado con amor. Que menos mal que deume con amor, porque meteume unha hostia. Chega non ser como con amor e revéntame a cabeza. E así foi, xa somos unha parella felizmente casada. Love was out to get me. That's the way it seems. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face. Now I'm a believer. Not a trace of doubt.